break free. I wanna see you smile, I wanna see you light up. Come on and light me up. I know that I've been gone, I'm telling you I won't be long. You know that I want you in my life. All day long, I'm living like I can't go wrong. You know that I want you in my life. I wanna hear you speak of all the worlds within your dream. Come on and dream with me. I wanna feel your touch in spite of all the miles between us. This time I mean it. Oh, honey, I mean it. I know that. Los beneficios para los participantes son múltiples, desde la cohesión y trabajo en equipo hasta la aplicación práctica de los saberes o cómo organizarse a la hora de diseñar y llevar a cabo un proyecto. La evolución de los participantes es clara y se ve a nivel de cohesión de grupo, a nivel de ilusión y sobre todo a la hora de desarrollar una serie de habilidades. Para mí, First Lego League es tecnología, compañerismo, respeto, convivencia, aprendizaje, cálculo, divertirse, equipo, nervios, alegría, programación.
and tinkers. You can be anything, so just do it. An astronaut, a scientist, an engineer, archaeologist. See it, believe it, and we will build it. First Lego League. See the girl with the diamonds in her shoes. She walks around like she's got nothing to lose. Just see the go-getter. She's everybody's type. She's a queen of the city, but she don't believe the hype. She's got her own elevation, holy motivation. So I wrote some letters on big goals. Moi boa tarde, benvidas e benvidos a esta cerimonia de clausura de First Lego League Galicia 2024. Hoxe imos entregar premios, imos recordar o ben que o pasamos nesta xornada, porque estamos nesta First Lego League Galicia que organiza a Universidade da Coruña. Sabedes que este é o terceiro ano que temos a Fundación Ingeniera Soi como socio organizador de First Lego League en España. Ingeniera Soi é unha organización que procura o impulso das áreas STEM entre nenos e nenas, especialmente entre nenas en actividades en adiante, en profesións relacionadas cas enxeñerías. Nalgúnas carreiras técnicas, as rapazas non chegan nin ao 20% do alumnado e Ingeniera Soi está traballando para cambiar isto. Cholo, se me podes dar un pouquiño de monitor, que non me escoito nada. Gracias. E vos coñecedes moi ben a First Lego League. E a misión de First Lego League é espertar vocacións científicas, tecnolóxicas e de enseñaría, porque a ciencia move o mundo e con First Lego League aprendedes moitas cousas e os demais tamén as aprendemos vendo vos traballar. Aprendemos a comunicarnos, a traballar en equipo, a resolver problemas, a ser creativos e a ser innovadores tamén. Por isto, First Lego League é moito máis que robots. Todos os anos temos unha temática, ben o sabedes. O ano pasado tivemos a temática do Superpower, non? Este ano temos a temática Masterpiece, con ideas sobre a difusión e impulso das artes e afeccións a través da tecnoloxía. Vos realmente sodes as Masterpiece de First Lego League e este ano onde demostrastes porque vos superastes máis que nunca. Hoxe temos moito que celebrar. Temos que celebrar, por suposto, a todos os equipos, pero temos que celebrar tamén a nivel estatal unha gran participación de First Lego League. Este ano houbo 9.500 participantes, 1.200 equipos e 840 centros educativos. Aquí ven un wow.
Como decides? Que pouca emoción. Digo outra vez ao final e facedes un guau así como que vos emociona. Vale. Digo, unha gran participación. 9.500 participantes, 1.200 equipos e 840 centros educativos. Isto é outra cousa. Se sabedes facer ben, por que non o facedes? Claro que sí. E os socios, este ano 30 socios organizaron 34 torneos de First Lego League. Estas cifras están moi ben, pero aínda queremos máis, porque cantos máis sexamos, mellor. Cantos máis equipos haxa, mellor. E canta máis implicación haxa de todos os axentes que están aquí involucrados, mellor. First Lego League non sería posible sin unha infinidade de colaboradores. E debemos mencionar nesta ceremonia de clausura aos colaboradores globais, que son Qualcomm, Rockwell Automation, Lego Foundation e, por suposto, Lego Education e First. O noso organizador nacional, Ingeniera Soi, e o organizador galego, a Universidade da Coruña. Para todos eles, un forte aplauso. Tampouco queremos esquecer os nosos colaboradores locais que participaron neste evento de hoxe aquí de First Lego League Galicia, que son o Concello de Ferrol, a Deputación da Coruña, o Ilustre Colexio Oficial de Enxeñeiros Industriais de Galicia, Punto Gal, Gabadi, Gadis, o Colexio Profesional de Enxeñaría Informática de Galicia, Neodín, Todo Ocio e Error Ferrol. Outro aplauso para eles. E, por suposto, sei que algúns están por aquí, pero outros están por aí arriba. A todos os adestradores, os profesores e todos os familiares. Para todos vos, un aplauso tamén. Facedes un esforzo enorme para que isto saia adiante e agradecémosvolo moitísimo. E, por suposto, dende a organización tamén queremos agradecer a todos os voluntarios. Hoxe, en First Lego League, parece que non, pero participaron 90 voluntarios da Universidade da Coruña, entre xuíces, árbitros, floaters, voluntarios de tráfico, responsables do PIT, etc. E ben sei que isto é a clausura de First Lego League Challenge, pero queremos invitar, antes de comezar a repartir medallas, queremos invitar os nosos compis de First Lego League Explore que suban aquí ao escenario, se temos algún aínda por aquí pola sala, ou xa non, xa marcharon. Algún sí que hai, pois vide por aquí, dámoslles un forte aplauso e sacarán unha foto de recordo aquí no escenario de clausura de First Lego League Galicia. Como ben sabedes, son pequenos científicos de entre 6 e 9 anos que recibiron as súas mencións especiais e levaron os seus diplomas nunha cerimonia que se celebrou no pabellón de Esteiro, onde estivemos toda a mañá. Poñédevos por aquí e o noso fotógrafo vaille sacar unha foto. Ao noso... Aí, a ver, xa se chega por aquí. Aí están. Eu creía que non había ningún e son un lote deles. Mira. Pasade por aquí, tedes a vosa foto. Aí van. E agora que os temos aquí a todos en riba do escenario, ainda lle damos outro aplauso, non? Que ben o merecen. Forte aplauso para estas nenas e nenos de First Lego League Explore. Moi ben, podedes ir volvendo os vosos asentos, moitas grazas. E agora imos comezar co reparto das medallas. Quero chamar os voluntarios que reparten medallas, despois entregaremos os premios. En First Lego League xa sabedes que por premios non é a cousa. Temos premios e mencións e medallas para todos. Entonces, agora, por favor, que suba que van a entregar medallas e imos facer un pequeno repaso. Rosa, que leva aquí a pantalla, penso que vais a ir por aquí o plano para explicarvos como imos facer isto. Eso é. A ver, que eu son de letras, o desafío deste ano é o que mellor entendo, porque o resto nin idea. E o plano tampouco entendo moi ben. Sí, de subir por este lado, vale, eu vou ir chamando un por un a todos os equipos, todos levades medallas. Subides por este lado, vides por aquí. Esta xente tan maja, davos unha medalla a cada un, incluídos adestradores e adestradoras. Pais e nais non. Sinto, temos que cortar por algún lado, que senón, isto é así. Podedes poñer unha reclamación? José Antonio mira para outro lado, que é o que manda aquí. Vale, entonces, subides por aquí, danvos as medallas neste lado, vale?
Damos as medallas deste lado e despois pasades a este outro lado e sacamos unha foto. Por aquí máis ou menos, o fotógrafo di que ok. Efectivamente, pois, a ver, deixademe organizar aquí o patio, que isto tamén ten. Botádevos un pouquiño para ali, aquí, queridos entregadores, aí, porque ides dar a medalla neste lado, despois pasan aquí unha foto. A ver, que tal? Temos todo controlado. Despois sai todo ao revés. Non, que ides a atender. Vale. Sodes 24 equipos, Así que xa podedes facer ben que sodes moita xente. Vou ir máis ou menos, dixéronme que estabades por orden sentados así máis ou menos. Así que estamos aquí para entregar medallas e comenzamos chamando a Elementals. Que veñan Elementals, damosles un forte aplauso. Chamamos tamén a Peña Bots 01. Peña Bots 02. Xa están recollendo as medallas Peña Bots 02 e chamamos tamén a Pathfinders, que veñan, por favor. E continuamos con Fanbot, que suban Fanbot tamén, por favor. Continuamos chamando a Legotrónicas, que suban tamén ao escenario, por favor. Monbot, que suban ao escenario tamén, por favor. Chamamos tamén a Recycled Team, que vayan subindo ao escenario, por favor. E continuamos por las Acacias Bot, que suban ao escenario tamén, por favor. Continuamos con Monte Castelo Bot.
Girls Las Acacias. Electrics Makers Lab. Montespino Bot. The Beats. Control T. Catabótica. Os robots do Pazo. Continuamos con Rob Tigueira. Que vayan subindo, por favor. Mega Builder Team. Mega Lego Pobra. Mega Ribeira Super Lego. Robot City Pobra.
Circus Zapos. Cazafantasmas. Pintuzapos. Moi ben, esos foron os 25 equipos de First Lego League Challenge recollendo as súas medallas. Moitas grazas a todos os entregadores. Dámoslles un aplauso tamén. Sempre me meto coas autoridades, digo, un día que traballan, que poñen a medalla, non sabes? Sempre digo así. E agora imos cos premios. Hoxe imos dar moitos premios, imos repartir moitos premios. Vai haber 2 premios aos gañadores, que se clasificarán para a gran final de First Lego League España. Daremos 10 premios máis, ademais do nomeamento, que non é un premio como tal, é un nomeamento ao National Innovation Award. Quero recordarvos neste momento que o equipo que mellor puntúa no xogo do robot non ten por que ser gañador neste torneo de First Lego League. Sabedes que se valoran moitas cousas, o proxecto, os valores e demais, vale? É importante tamén o xogo do robot, pero non é o único criterio. De algunha categoría teñovos que decir tamén que imos entregar máis dun premio, vale? Vai haber máis dun premio nalgúna das categorías polo volume de equipos que temos este ano. E tamén recordovos que ningún equipo pode levar máis dun premio, con 2 excepcións. É dicir, só hai 2 premios que son acumulables, que son o premio Comportamento do Robot e o premio O Adestrador. Moita sorte para todas e para todos, sei que estades nerviosos. Imos convidar ao escenario a que veña don Ricardo Cao Abad, reitor da Universidade da Coruña, que acolle este torneo clasificatorio de First Lego League Galicia e que vai compartir con nos unhas palabras. Un aplauso para él, moitas grazas. A todos, escoitadesme, sí, creo que sí. Quero transmitirvos a satisfacción que teño como reitor da Universidade da Coruña por vervos participar a todas e a todos vos aquí e tamén durante as semanas previas. Traballar en equipo, a creatividade, a constancia, dar paso a paso son valores que creo que deixan vos impronta para o futuro. Cada solución innovadora que propuxestes dende os diferentes equipos, dá unha imaxe perfecta do que podedes facer no futuro, se continuades traballando así, en equipo, interesados, interesadas en disciplinas como a ciencia, a tecnoloxía, a enxeñería e as matemáticas. Non perdades nunca a vosa curiosidade, nin os intereses por aprender cousas novas, porque iso, sen dúbida, vos levará a onde desexedes. Gustaríame agradecer aos vosos monitores que vos apoyaron para chegar aquí
E tamén ao profesor José Antonio Becerra e todo o equipo de organización da First Lego League, do Campus Industrial de Ferrol, que fixeron todo o posible para que puidestes gozar nesta xornada. As vosas familias tamén que vos apoyaron. Finalmente, gustaríame agradecer tanto ás institucións que xa foron mencionadas, que como cada ano colaboran, a Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Emprendimento e Apoio ao Emprego da Consellería de Promoción e Emprego e Igualdade, a Diputación Provincial da Coruña, o Concello de Ferrol, tamén ademais patrocina a First Lego League Galicia a empresa Gabadi, SL, Error Ferrol, o Ilustre Colexio Oficial de Enxeñeiros Industriais de Galicia, o Ilustre Colexio Oficial de Enxeñería Informática de Galicia, Gadis, Puntogal, Neodín e Todo Ocio. Espero non ter esquecido ningunha. Na Universidade da Coruña agardámosvos para que nuns anos, uns antes que outros, porque sodes de diferentes idades, vos animedes a estudar connosco e a ser os enxeñeiros e enxeñeiras do futuro. Espero que teñades disfrutado desta xornada tan especial para vos, para vosos compañeiros e as vosas familias. Moitas grazas. Moitas grazas, don Ricardo. Non abandone o escenario, por favor, non abandone o escenario. Volva para aquí, que ven a acompañar todo o resto de autoridades que van a entregar os premios e que recibimos cun aplauso, por favor. Suban, por favor. Perfecto. Moi ben, moi ben. Pois nada, imos aló, xa os teño aquí. Teño todos os premios aquí nas miñas mans, recibimos as autoridades. Moitas grazas por acompañarnos nesta tarde e imos aló. Imos comezar co premio o adestrador ou adestradora. Os adestradores e as adestradoras inspiran os seus equipos para dar o mellor de si mesmos, tanto individualmente como en conxunto, e sen eles non existiría First Lego League. Este premio outórgase ao adestrador ou adestradora cuxo liderado e orientación son claramente evidentes e exemplifican mellor os valores fundamentais FIRST. Entrega este premio dona Marián Ferreiro Díaz, alcaldesa de Narón. E o nome da adestradora gañadora é Tamara Cerdido Galdo, de Control T. Parabéns, Tamara. Tamara co seu premio mellor adestradora e continuamos co premio Puntogal ás novas promesas. Este premio recoñece o equipo que os xuíces consideraron que destaca especialmente e do que esperan grandes avances no futuro. Entrega o premio dona Cristina Ríos Prado e o nome do equipo gañador é Control T. O equipo da mellor adestradora de First Lego League Galicia 2024 recolle este premio Puntogal ás novas promesas. Forte ese aplauso, parabéns. Aí está ese aplauso para as novas promesas
De seguido, entregamos o Premio Gabadi a Excelencia en Enxeñaría. Este premio recoñece o equipo cun robot deseñado de maneira sistemática e ordenada, unha solución de proxecto innovadora que aborda de maneira efectiva o desafío da tempada e un sistema de traballo que permite alcanzar grandes cotas de eficacia. Entrega o premio don José Luis Manso Montero e o nome do equipo gañador é Rob Tigueira. That love, you know what I'm talking about? Come on, be the love generation. Aí están Rob Tigueira recibindo o Premio Gabadi a Excelencia en Enxeñaría. Parabéns. Continuamos co premio ao comportamento do robot. Este premio recoñece o equipo que anota a maior cantidade de puntos durante o xogo do robot. Os equipos participaron en 3 partidas de 2 minutos e medio nas que contou a súa puntuación máis alta. Entrega o premio don Vicente Díaz Casás, director da Escola Politécnica de Enxeñaría. E o nome do equipo gañador é Mega Builder Team. Quedan para unha foto Mega Builder Team que recollen o premio ao comportamento do robot. Fortes aplausos para eles. E agora imos entregar os premios ao deseño do robot. Como vos comentei antes, por exemplo, desta categoría vai haber 2 premios. Estes equipos utilizaron principios de programación sobresalientes e sólidas prácticas de enxeñaría para desenvolver un robot mecánicamente sólido, duradeiro, eficiente e capaz de realizar as misións máis desafiantes. O segundo premio, o deseño do robot, entregao dona Patricia Busto Míguez, secretaria territorial da Xunta de Galicia en Ferrol. E o nome do equipo gañador é Mega Builder Team. Volven ao escenario a recoller este segundo premio o deseño do robot. Tanto reciben outro premio Mega Builder Team. Un forte aplauso para eles que quedan no escenario un momentiño para sacar esta foto de recordo. Moitos parabéns, rapaces, e agora entregamos o primeiro premio ao deseño do robot. Entrega o premio don Javier Butragueño Tasis, presidente de Ingeniera Soy. E o nome do equipo gañador é Montecastelo Bot. Aí está Montecastelo Bot recollendo o premio, o primeiro premio ao deseño do robot. Parabéns, rapaces.
E a continuación entregaremos 2 premios aos proxectos de innovación. Estes equipos utilizaron múltiples recursos para o seu proxecto de innovación que lles axudaron a obter unha comprensión integral do problema que identificaran, desenvolveron unha solución creativa e ben investigada e comunicaron de maneira efectiva os seus achados aos xuíces e á comunidade. Entrega o segundo premio ao proxecto de innovación don Julio García Cordonier, decano do Colexio de Enxeñeiros Industriais de Galicia. E o nome do equipo gañador é Pintuzapos. Aí suben Pintuzapos, un aplauso para eles. Aí están Pintuzapos. E agora entregamos o primeiro premio Xunta de Galicia ao proxecto de innovación. Entrega o premio dona Margarita Ardao Rodríguez, directora xeral de Emprendemento e Apoio ao Emprego da Xunta de Galicia. E o nome do equipo gañador é Os Robots do Pazo. Están os robots do Pazo que posan para unha fotografía para recordar este momento no que obteñen o primeiro premio Xunta de Galicia o proxecto de innovación. Aí están, parabéns. E agora imos entregar algo que non é un premio, senón que é un nomeamento, o nomeamento aos National Innovation Awards. Os National Innovation Awards premian os equipos por solucións de proxectos de innovación exemplares. E nós, como First Lego League Galicia, podemos seleccionar o noso candidato a estes premios nacionais. Entrega o diploma Javier Butragueño Tasis, presidente de Ingeniera SOI. E o nome do equipo nomeado é Os Robots do Pazo. Aí volven de novo ao escenario os Robots do Pazo para recoller este nomeamento aos National Innovation Awards que facemos dende First Lego League Galicia. Aí está, outro aplauso para eles. De seguido, entregamos os premios aos valores FIRST.
Estes premios recoñecen a 2 equipos que mostran un entusiasmo e un espírito extraordinarios. Saben que poden lograr máis xuntos que individualmente e mostranse respecto mutuo e cara aos demais equipos en todo momento. O que descobren é máis importante que o que gañan. O segundo premio Deputación da Coruña aos Valores First vai no entregar don Marcos Míguez González, director do Campus Industrial. E o nome do equipo gañador é Mega Ribeira Super... Premios recoñecen a 2 equipos que encarnan a experiencia First Lego League ao adoptar por completo os valores fundamentais First mentres logran a excelencia e a innovación tanto no xogo do robot como no proxecto de innovación. Estes premios inclúen o acceso á gran final nacional. Entregamos o segundo premio, Universidade da Coruña, ao gañador. Vai no entregar dona Ana Isabel Ares Pernas, vicerreitora do campus de Ferrol e Responsabilidade Social. E o nome do equipo gañador é Elementals. Forte ese aplauso para Elementals. Velaí os temos, Elementals, gañadores do segundo premio Universidade da Coruña, o gañador de First Lego League Galicia 2024. Parabéns, rapaces. E
E agora entregamos o outro premio ao gañador. O primeiro premio Ingeniera Soi o gañador. Entrega o premio don Ricardo Cao Abad, reitor da Universidade da Coruña. E o nome do equipo gañador é Gazafantasmas. Gazafantasmas, gañadores do primeiro premio Ingeniera Soi de First Lego League Galicia 2024. Parabéns a estes dous equipos que nos van representar na final nacional que terá lugar o 16 de marzo en Alicante. Parabéns. Moitas grazas a todas as autoridades por acompañarnos e por repartir estes premios. E agora, para rematar, como facemos sempre todos os anos, queremos convidar a todos os equipos que veñan ao escenario para facer unha gran fotografía de grupo. Moitas grazas e ata o ano que ven. Met you in the summer to my heartbeat sound. We fell in love as the leaves turn brown, and we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer,